Unha reflexión polos gobernos que nos tocou aturar a nivel local e regional últimamente, non? E, bueno, sen entrar en moitos matices, cada un terá os seus. Hoxe, sin ir máis lonxe, pois despexaron a unha familia dunha casa aquí en Arins. En fin, están ocorrendo cousas raras, terribles, e non sei se as cancións sirven para algo, pero polo menos a mí sirven para expresalo, non? E algo así. Deixádeme. É que este tempo é horrible para as guitarras. En xeral é horrible, pero... Corazóns aletargados que non saben onde van, mudan sangue por estaño sen saber que é un metal, que os consume por adentro, arrebatándolle o ar cos efectos dunha inyección letal. Unha nota na cociña foi todo o que quedou, como único testemunho que confesa que o proxecto fracasou. O teu reino por un día derrumbouse, fixo crack, como se fose unha granada de mar. Non me deixes na cuneta, non me tires como a un lixo, que non son material sensível, que non son ningún capricho. As viravoltas da vida son no fondo lanzadeiras para soños sen pilotos en radar. Non hai cumio que non trepes co teu cínico bastón, falseando documentos na procura da libre absolución. Nos teus cálculos non entraba a ferida da gadaña, a vendetta, a xustiza pola man. Non me deixes na cuneta, non me tires como a un lixo, que son material sensível, que non son ningún capricho. As viravoltas da vida son no fondo lanzadeiras para soños sen pilotos en radar, para praias onde non se pon o sol, para longas cestas de verán, para fuxidas con piratas adicados ao extraperlo, que trafican con contratas e billetes de 500. E se teño que ser, serei quen salte o último do tren, pero nunca vou deixarte de perseguir, pero nunca vou deixarte de perseguir, pero nunca vou deixarte de perseguir.
Moitas gracias. A verdade é que tiña a armónica un pouco así como baixa. Vou a cantar unha canción agora. A verdade é que xa me estou pasando de cancións, non? Pero bueno, vou a cantar unha que se titula Demasiado tarde. Si, se cadra é demasiado tarde, un fai balance e pensa as cousas que ainda ten que facer, que están por facer, non? E pensa, igual é xa demasiado tarde, pero se cadra non, se cadra ainda estamos a tempo, non? Teño outra canción que se titula Ainda estamos a tempo. A verdade é que esta quedoume triste de carallo. Pero... Sí, é certo. Pero... Sí, a outra non creas tampouco. En xeral non son a alegría de la huerta, non? Pero... musicalmente falando, despois se queres tomamos unhas cervezas e xa arranxamos. Pero... No, digo que non é especialmente alegre, pero é optimista, a letra é optimista, joder. Me gusta. Di. Quizás xa é demasiado tarde. O carrusel de soños chegou a ningunha parte. Non sei cal foi o tren que perdemos, despistados con urxencias artificiais dende que nacemos. E agora que semella que todo está por facer, non busques excusas, toma a vida como ven. Sai á rúa buscando un tesouro, non perdas nin un minuto, como se non existise mañán. Camúflate con bicos húmidos, se cadra así, aínda non é demasiado.